Señora Presidenta, a PNL era para pedir que o señor Rajoy pida disculpas por entrar na guerra de Irak cunha mentira por diante, se lle esqueceu enuncialo. Ben, no ano 2003 o goberno español presidido por José María Aznar e onde estaba Mariano Rajoy como vicepresidente segundo decide apoiar entrar nunha guerra ilegal, inmoral e inxusta en Irak. O pretexto para esconder os verdadeiros obxectivos da operación militar, que eran, como xa sabemos e xa sabíamos, xeopolíticos e do control dos recursos enerxéticos, foi que Irak poseía armas de destrucción masiva. Foi famosa aquela foto das Azores, onde ao marxe da legalidade internacional os gobernos americano, británico e español anunciaron a intención de invadir Irak. Aquela guerra é a historia dunha infamia, cociñada nos despachos dunhos cuantos think tanks neoconservadores de Washington moito antes de que os primeiros tanques da coalición cruzasen as fronteiras iraquís. Utilizou como pretexto a falacia das armas de destrucción masiva do sátrapa Saddam Hussein. A contenda lanzouse ninguneando a ONU, que nunca chegou a autorizar a invasión, e tivo como lanzadeira aquel ultimato da cumio dos Azores na que participaron Bush, Blair, Aznar con Barroso como anfitrión. Os delirios de grandeza, os complexos e a inmoralidade do señor Aznar reflexáronse na súa máxima expresión nesta actuación. Eso sí, este apoio internacional incondicional tamén lle reportou negocios e pingües beneficios para o seu futuro. Os resultados daquela infamia xa os coñecemos. Centos de miles de víctimas civís inocentes asasinadas polos bombardeos, por disparos criminais. O resultado foi o caos en Irak, que sí era gobernada por un dictador, pero amigo mentras interesaba os intereses dos americanos. A guerra deixou un país en ruínas, con millóns de exiliados e desprazados. Un conflicto sectario latente, un goberno débil, corrupto e autoritario. Abriuse tamén a veda para a tortura e ignominia de Guantánamo e Abu Ghraib, entre outros, onde se aplicaba o terror acotío por aqueles que decían que iban a Irak a defender a democracia e a liberdade. Hoxe dispoñemos de innumerables evidencias da aplicación cotiada a tortura, do levantamento de campos de concentración, por non mencionar os secuestros de civís, incluídos nenos, que eran enviados ao campo de concentración de Guantánamo en Cuba, pasando moitas veces antes por territorio español. Tamén se asesinou a todo aquel que quixese contar a verdade incómoda de como operaba a maquinaria asesina que apoiábamos. Xornalistas e fotógrafos foron asesinados mentras facían o seu traballo para que o mundo non vise a realidade. Entre eles, José Couso, para o que seguimos reclamando xustiza. O Estado español, moi firme e autoritario co débil, pero sumiso co poderoso, xoga tamén nesto un papel vergoñento da ausencia total de dignidade defendendo a un compatriota. Tanto falar de patriotismo para outras cousas e tan pouca dignidade para estas. Serviu, eso sí, para arranxar contratos de reconstrucción en Irak a empresas americanas occidentais, en xeral para controlar os seus pozos petrolíferos, xa que alí encóntranse os que tal vez sexan as segundas reservas de petróleo no mundo e a súa extracción é moi barata, nada de permafrost, nada de perforacións marítimas abisais. Para os estrategas de Estados Unidos era primordial que Irak permanecese baixo o seu control, como un Estado cliente sumiso que aloxara tamén bases militares de Estados Unidos xusto no corazón do lugar do mundo con maiores reservas enerxéticas. Esta guerra fortaleceu os grupos terroristas e yihadistas, previamente armados no pasado polos Estados Unidos e apoiados por gobernos amigos e moi democráticos como Arabia Saudí, onde se practica a violencia gubernamental contra os humildes diariamente. Non se axudou, ao contrario, reprimiuse a pouca oposición democrática que resistía no réxime de Saddam Hussein. Esta guerra, despois da de Afganistán, tamén abriu paso a outras operacións deseñadas por obxectivos inconfesables e revestidas da hipocresía da loita contra o terrorismo internacional e a prol da democracia. Libia, Siria, son casos do que digo. Raramente se mencionan os obxectivos económicos estratégicos que hai detrás destas guerras.
Estes proxectos militares preséntanse á opinión pública como parte da guerra global contra o terrorismo e sostense que o agresor é Al-Qaeda, o Estado Islámico. Os crimes de guerra, incluída a tortura de civis, foron presentados desdeñosamente como danos colaterais. Non se trata de guerras de liberación de nada, senón de simple sumisión aos ditados do máis forte. Aquí a sociedade levantouse en 2003 contra a guerra, non tragou coas mentiras do poder e reclamou que non se pode edificar unha sociedade en paz sobre a violencia do Estado. Centos de miles de persoas se levantaron en Galicia, no Estado español, en Europa e no mundo berrando non á guerra. As armas de destrucción masiva non apareceron, evidentemente. Tan evidentemente que un dos promotores desta infamia, Tony Blair, acaba de pedir perdón públicamente e recoñecer os erros que xustificaron a intervención, aducindo posuir información errónea da intelixencia sobre o que habería de acontecer no país despois da invasión e dicindo que esa invasión puido influir no nacemento do Estado Islámico. Nós non consideramos que con isto o señor Blair poida saldar contas coa historia, porque cremos que se no mundo houbese xusticia de verdade, aplicaríase contra os responsables da morte e do sufrimento de miles de homes e mulleres, nenos e nenas asesinados inxustamente por intereses espurios, polo sufrimento causado a xeracións vindeiras e pola violencia que se enxendrou despois. Pero creemos que é o mínimo que se pode dicir cando xa é tan evidente aquela mentira. Aquela mentira que a nosa sociedade coñecía dende o primeiro momento. Por eso pedimos nesta iniciativa que se inste a Mariano Rajoy a pedir disculpas por formar parte dun goberno que apoiou irresponsablemente unha guerra de rapina polos recursos enerxéticos e que creou máis problemas e danos dos que resolveu. Xa coñecemos a resposta do infame Aznar. En términos de influencia e apoio internacional a nuestros objetivos, España salió ganando. Y no solo España, asegura Aznar en unha carta al ministro de Exteriores José Manuel García Margallo. España saiu gañando, sí, os negocios dos seus amigos, como sempre. Pensamento coherente dun home corrupto. Pero Rajoy, como presidente dun goberno que no seu momento apoiou a guerra, como membro daquel goberno e como xefe da oposición que seguiu defendendo os anos posteriores, debe, cando menos, disculparse por unha decisión que causou morte e dor. Aquí, ou en Irak, os mortos son do pobo e quen se beneficia son os poderosos dun e do outro lado. O odio e o terror, a violencia xeneran máis odio, terror e violencia. Por eso nos decimos non á guerra e agardamos o apoio de todos os grupos. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Sánchez. Intervención dos grupos parlamentarios. Señora Iglesias. Bo día de novo, señorías. Aznar, Bush, Durão Barroso e Blair terían que ser xulgados e condenados por crimes